Antonio aprendeulles todo o que lembraba do seu Gomesende natal. Este home encantador foi un dos fundadores de Lembranzas. Sempre andivo metido en todo o que tivese que ver con Galicia e agora, con 93 anos, é un dos máis entusiastas seguidores destes rapaces. Antonio é dos que sempre está disposto para a festa. Mi madriña como debía ser de novo. Dixécheme que a ti o baile físicamente non te influeu, porque para ti o baile é que? Non, o baile de gallego, mamá mía, para min era unha gloria. Me decías que para ti o baile era algo espiritual. Sí, totalmente, totalmente. Que é iso? E alegre. Espírito, alegría, mover as canelas. Mover as canelas. Moitos dos galegos que viñan aprendían a tocar e a bailar aquí. O mellor era nunca Eu tocar. aprendín aquí. Sempre sorprende ver tanta dedicación polas tradicións, pero cando un se atopa con isto, con uns nenos argentinos bailando a carballesa do Courel en pleno centro da cidade de Bos Aires, a sorpresa é mayúscula. Non sabemos se alguén lles contou que é o Courel ou onde está, pero seguro que si lles explicaron que os bailes alí tiñan esa alegría da que falaba antes Antonio, que por certo tamén recorda perfectamente que no seu querido Gomesende, cando ele era pequeno, se bailaba unha danza de paus como esta.